A creatividade, a innovación e a confianza no país son os tres ingredientes que, segundo a voceira nacional do BNG, fan diferente o modelo de xestión do goberno local de Pontevedra, algo que fai da cidade un referente. Que en Pontevedra non só temos un bo goberno que está pensando en como mellorar a vida das persoas, sino que ademais é un exemplo de como se pode deixar atrás, non, pois as rutinas, fórmulas que non dan solucións aos problemas e como apostando realmente pola creatividade, pola innovación, somos capaces de transformar en positivo esta cidade, facela un referente internacional e, o máis importante, facer que Pontevedra sexa cada vez un lugar no que se vive mellor e con máis calidade de vida. O proxecto de promoción da cidade buscando nichos propios a través da celebración de eventos, o modelo urbano, os modelos de xestión da auga e dos residuos, a rexeneración do gafos ou o coche de punto son algúns dos exemplos postos por Pontón para poñer en valor o traballo do equipo de Miguel Anxo Fernández Lores. Vemos como aquí, ademais, non, pois foron capaces de poñer en marcha esas solucións Made in Pontevedra, que eu tamén digo, detrás do Made in Pontevedra, pois está o Made in BNG, non, que é pois a confianza no país e creer que pois desde aquí somos capaces de facer grandes cousas e neso pois é tamén pois no que eu aprendo de Pontevedra, non? Pois a pensar en grande e a facer que as ideas sexan realidade, que me parece o máis complicado en política. Pola súa banda, o rexedor pontevedrés celebrou a visita de Pontón e defendeu que ao seu equipo lle gusta pensar Pontevedra en grande. Gústanos pensar Pontevedra en grande, como fala sempre ela de pensar Galiza en grande, e neste sentido, pois a experiencia e a innovación que aplicamos á política municipal en moitos aspectos pode ser de alguma maneira de inspiración tamén para outras cidades e para outros concellos, non? Ademais de Fernández Lores e de varios concelleiros do seu goberno, a este encontro coa voceira nacional do BNG asistiron o deputado Luís Bará e a responsable local Sabela Bará.